Galicia marca un novo récord histórico coa chegada de 690 auxiliares de conversación procedentes de 19 países. Esta iniciativa, cun investimento de máis de 5 millóns de euros, busca reforzar o nivel de idiomas do alumnado galego que lidera o ranking de inglés en España. Galicia acolle este ano un novo récord histórico coa incorporación de 690 auxiliares de conversación procedentes de 19 países para apoiar a ensinanza de linguas estranxeiras en 791 centros educativos de toda a comunidade. Esta iniciativa, cunha inversión superior aos 5 millóns de euros, coloca a Galicia á cabeza en nivel de inglés en toda España. Intentar mellorar as nosas competencias en linguas estranxeiras, fundamentalmente o inglés, pero tamén en outras linguas, é posibilitar darlle aos nosos mozos, ás nosas mozas, aos pequenos galegos de hoxe, darlle oportunidades cara ao futuro. E en esta dinámica tedes un papel fundamental os auxiliares de conversa. Estades aquí prácticamente 700 xóvenes, fundamentalmente xóvenes, que estades pasando, creo que unha etapa quizás positiva, quizás incluso divertida da vosa vida, pero que nos estades axudando moito a Galicia para poder proxectarnos, xa non só no presente, senón tamén proxectarnos de cara ao futuro. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, deu a benvida aos auxiliares, destacando a importancia desta experiencia non só formativa, senón tamén cultural. Rodríguez animou aos auxiliares a aproveitar a oportunidade para coñecer Galicia e as súas tradicións. Á vez, subliñou que o programa fomenta o respeto mutuo entre culturas. Dende o 2009, o número de auxiliares de conversación creceu de forma exponencial, multiplicándose por máis de 10. Este programa, que tamén inclúe actividades en inglés, francés, portugués, alemán e chinés, chega a 238 concellos galegos e busca mellorar os resultados lingüísticos do alumno galego. Que temos dado un salto cuantitativo enorme nos últimos anos, multiplicando por 10 a presenza dos auxiliares. Fomos capaces tamén de lograr a complicidade, por exemplo, de Fulbright e de outros institutos como Confucio para ter auxiliares e profesionais dunha alta cualificación. Tamén agradecemos moito a presenza do representante de Fulbright aquí en este acto e decirvos que o vosso traballo, ao final, se nota moito. Así mesmo, o conselleiro destacou que o alumnado galego está á cabeza co mellor nivel de inglés de España, según o ranking internacional EFEPI. O único basado en evaluacións de idiomas realizados por 2,1 millóns de persoas de 111 países. Este informe de Fix Education nos di que os galegos, os estudiantes galegos, son dentro do conxunto de España, os estudiantes que teñen unha máis alta competencia en inglés. Digo que me sorprendía porque temos a idea histórica de que temos un baixo dominio das linguas estranxeiras. E é certo, España, comparativamente con outros países, é así, pero dentro de España os nosos alumnos, os nosos xóvenes, son os que máis e mellor preparados están en inglés. E iso creo que é gracias, en gran parte, a un programa como este, porque é obvio que unha lingua se aprende falando en esa lingua. É obvio que o voso traballo de facilitar a conversa, de empapar tamén o noso alumnado da vosa cultura, pois ten un papel fundamental para lograr mellorar as destrezas e para mellorar as nosas competencias. Coa posta en marcha deste programa, a Xunta continúa a promover a Estrategia Edulingüe 2030, que busca garantir a todo o alumnado galego igualdade de oportunidades no aprendizaxe de idiomas, unha competencia clave no século XXI.